Abaixo os muros das prisións! Abaixo os muros das prisións! Somos anarquistas e non terroristas! Somos anarquistas e non terroristas! Somos anarquistas e non terroristas! Presos. Agora queremos velas fora! As presas agora! Queremos velas fora! As presas agora! Queremos velas fora! As presas agora! Queremos velas fora! Nun contexto no cal o Estado tenta criminalizar a organización e loita popular ao tramitir a Lei Mordaza, o pasado 16 de decembro erguímonos coa nova de que o Estado estaba unha vez máis criminalizando o movemento libertario coa chamada Operación Pandora. Numerosos registros a ateneos libertarios, ocupas e domicilios particulares foron as primeiras accións da Audiencia Nacional contra o que eles mesmos denominan terrorismo anarquista. Froito destas intervencións foron a incautación de móviles, ordenadores, libretas e libros, así como a detención de 11 compañeiras, 7 delas en prisión por mandato da Audiencia Nacional. Ese mesmo día, no aparato propagandístico do Estado, que son os medios de comunicación de masas, vinculaban esta operación con outras que relacionaron o mesmo día contra os fascistas do Frente Atlético e contra supostos membros de ISIS. Pretenden meter ao anarquismo no mesmo saco que o fascismo ou o integrismo islámico, ao fin de mostrar unha versión desfigurada da realidade que permite aumentar a criminalización da loita social e justificar así o aumento da represión. Chámanos terroristas, cando terroristas son os desahucios, a esclavitude dun traballador asalariado cada vez máis precario, leis educativas adoctrinadoras. Terrorismo son as políticas que nos deixan como o país de Europa con máis desigualdade social e pobreza infantil. Terrorismo son o Estado, o capital e o patriarcado, e non que nos loitamos por rachar as cadeas. Sempre tivemos claro a quen serve o Estado, aos poderosos, a clase política, empresarial e a banca. E non porque nos persigan deixaremos de combatelos. Sabemos que calquera día podemos ser un de nós, pero que teñan claro que nin este tipo de operacións policiais e mediáticas, nin a aprobación de leis represivas como a Lei Mordaza nos farán calar. Nestas semanas foron numerosas accións e movilizacións en solidariedade coas compañeiras detidas e contra o aumento da represión por parte do Estado. Pero a loita todavía non rematou. Aínda hai 7 compañeiras secuestradas dende hai unha semana e outros 3 detidas o 25 de decembro por querer ler un comunicado nunha radio en solidaridade coas primeiras. Non debemos deixar de actuar ata que ceiben todas. A solidaridade ten que ser activa, é necesaria sair a encher as rúas. É por iso que convocamos esta concentración contra a Operación Pandora en solidaridade coas detidas. Se abriron a caixa de Pandora, que non poidan pechala. Baixemos violencia e non chegar a fin de mes. Terrorismo ao Estado, capital e ao patriarcado. Autodefensa e defenderse contra estas agresións. Somos anarquistas e non terroristas. Somos anarquistas e non terroristas. Somos anarquistas e non terroristas. Ti tamén pode ser un anarquista. Ti tamén pode ser un anarquista. Ti tamén pode ser un anarquista. Abaixo os muros das prisións. Abaixo os muros das prisións. Abaixo os muros das prisións. Liberdade, detidos por loitar. Liberdade, detidos por loitar.